En moitas ocasións, a toponimia describe, ademais dunha realidade xeográfica e humana, un espazo mítico e espiritual. Historias que falan dos nosos antergos, que chegaron a nós prácticamente intactas e que a día de hoxe aínda siguen vivas. Imos comprobalo. Benvidos a esta naco do mundo chamado a Serra do Canle. A recollida dos nomes dos lugares é unha labor fundamental para a súa conservación. Hoxe estamos cun veciño da Lama que fixo un traballo que seguramente non sexa moi doado. A que si, Lino? Non, para nada. Sabes, estamos a casi 1000 metros, aquí hai néboa, bueno, de feito, incluso vamos a pasar aquí bastantes noites, pero axudaron os veciños a recoller os nomes dos lugares, bastantes datos nesta zona. Ajá, e hai algo por aquí que me podas mostrar? Pois mira, quero aproveitar para levarte a uns sitios que hai uns topónimos fantásticos. Ah, maravilloso, por onde? É por aquí. Pois veña, imos. Conta-me, Lino, onde estamos? Estamos nos Outeiros da Fala, que é unha zona a que viña a rapazada, de xente da Teira, do Pelete, da Ventosero, tres aldeas próximas, berráballe. Outeiros da Fala, o outeiro fai eco, e respondíalle fala, fala, fala. Vale, entón podo falar co Penedo, non? Sí, non sempre funciona, pero intento, sí. Vale, vou intentar. Vamos alá. Outeiros da Fala! Bueno, só lles funciona os daqui e a min. Mira, Fran, isto de aquí chamase onde se pousa o santo. Ajá. Esta zona toda. Isto todo de aquí, pero por qué? Chámase porque aquí traían un santo como unha costume, pero, bueno, isto de aquí chámase o outeiro das letras. O que pasa é que para entendelo temos que achegarnos. Vale, pois vamos. Veña. Ves, aquí ten unhas letras. Ah, Aquí di 4 do 8 do 50. A Lama. mire que curioso. Entón este é un topónimo de recente creación. Quero dicir que hai moitos topónimos que non sabemos onde veñen, pero este sabemos exactamente cando naceu, por dicirlo así. Moi curioso. Sí, o mellor é o primeiro con que, bueno, que ten un nome que sabemos A data exacta. a data exacta pola que naceu. Sí. Moi ben. Bueno, esta zona de aquí, onde está o outeiro, chámase onde se pousa o santo. Vouche explicar por qué. Veña. Ai. Mira, Fran, pois este é un topónimo de sentido literal, porque onde se pousa o santo referíase ao lugar onde pousaban un santo, onde estamos ti e eu, nesta Aquí zona. no medio. Aí no medio, sí. Sí, sí. E por que facían iso? Pois para facer un ritual de, bueno, unha misa, ou aquí facían unha procesión a xente da parroquia do Covelo para pousar aquí o santo. Pero pedían algo, como iba a cousa? Porque o facían en plan ritual para que chovera. É extraño nesta zona porque aquí a media anual de precipitación son uns 3000 milímetros e a auga aí de sobra. Pero a natureza xa sabes que é caprichosa e ao mellor entre abril e maio de cada ano. Chovía pouco e pedían, non? Si, se cadraba un ano deses pedían, si. Home, entendo que a xente aquí viña un pouco en procesión religiosa, non? Viñan procesionando e demais. Pero chama má atención porque parece máis ben un ritual pagán, unha pedra, ves pedir,
cando non chove, sei, é curioso. Isto facíase en anos moi, o sea, Moi secos. moi secos, ou en unha temporada na que era moi seco xusto entre abril e maio. Era moi raro que se fixese, pero bueno, quedou o nome porque era a costume da xente da parroquia do Covelo de subir aquí. Sí, sí, pois, sabes que? Creo que estamos divinos aquí. Sí, claro, non se fosse o santo, non sei se somos moi santos, pero... Aquí estamos ben. Aquí estamos ben, a verdade que... Estamos con Xieiro, que é un dos primeiros veciños que se dedicou a recoller e a gastar o seu tempo na toponimia da Serra do Cando. E trouxome un sitio que eu creo que é moi especial. Pois efectivamente, estamos na parte alta do Monte do Gavián e aquí os veciños do Gavián conocen este lugar, este monumento megalítico, como Marco da Ventana. Os veciños de Cerdedo conóceno como a Porto de Alén, que abreviado significa o Portalén. O sea, que este é o famoso sitio que vemos tanto nas redes sociais. Esa mesma, que se atribuyen pois poderes de unha porta dimensional, que comunica o mundo do vivo co dos mortos. Eu creo que podemos achegarnos a velo. Non sei que vai pasar, pero podemos ir. Veña, vamos. Veña, vamos. No mes de noviembre, coincidindo co Día de Todos os Santos, celebrase o día da festividade celta, que é o Samaín. E nesa festa, nesa fecha, é cando se abren as portas. Do Alén. As portas do Alén para comunicarse co mundo dos vivos co dos mortos. E pa que se quería comunicar? Pois para pedirlle consello, previa unha ofrenda, pedirlle consello. Pero sobre o que sexa, non entendo, sobre... Sí, sobre o que ti quixeras. Incluso pode ser sobre o futuro, sobre como che vai a vida. Sobre o futuro e a vida, sí, cousas personales, máis ben. Sí, sí, ou pedir por enfermidades e cousas así tamén. Sí, supoño que tamén. Cousas personales, materiales non, personales. E falabas tamén das ofrendas, que se lle ofrece? As ofrendas que se les traían e suelen traer comida e velas. E despois, aparte, hai xente que trae cartos, non sei por que motivo, e tamén regalos, joyas, bisutería, e así. Eu sigo coa teima, aquí se hai monumentos pagáns, ten que haber tamén monumentos cristiáns. Sí, a Iglesia Católica, por costumbre, tiña que onde había un lugar de culto pagano, puña un símbolo cristiano. De feito, aí arriba está un Ora Solis, que era un lugar onde se adoraba o sol, e aí montaron a Cruz do Seixo. E no Marco do Vento, tamén un lugar de culto pagano, pois aí ten dúas cruces. E despois tamén está a Iglesia de Santa Mariña, a Capilla de Santa Mariña. O sea, que encheron isto de Onde cristiandade. Onde monumento pagano e montan algo cristiano. Tamén hai que dicir que o Portalén, o Marco da Ventana, como queres chamarte, pois está alineado co Marco do Vento, que ven sendo outro monumento megalítico que é un menhir. Un menhir era unha pedra grande alargada posta de pé pola xente daquela época. A tradición di que hai que cruzar de norte a sur, previamente deixando unha ofrenda. Como poder ver, aquí xa hai unhas velas, unhas galletas e ofrendas que se fan aos mortos. E hai que volver. Unha vez cruzado, pasa o deseo que pidas e despois tens que volver por mesmo sitio, senón quedas atrapado no mundo dos mortos. Vamos, vamos, vamos. Deixa a ofrenda. Vou deixar a ofrenda pola toponimia. Imos rematar o roteiro nun lugar
cargado de misterio. Onde imos, Xeiro? Ahora vou te levar a un sitio que se chama Donde Morreu o Hombre, Ajá. pero temos que levar unhas pedras. Unhas pedras. Ti faime caso. Pedras, por qué? Bueno, pois isto é un milladoiro, e contase que na Edad Media falleceu aquí unha persona. Entonces a xente, ao pasar por aquí, rezáballe un Padre Nuestro e como ofrenda tiraballe unha pedra. E hai que facelo así porque senón pode nos vir un mal augurio. Ui, mal augurio ningún, Veña, vamos. Vos, Vicente, mira, nada, que levo todo o día de arriba para baixo na Serra do Cando e quería saber se me podías comentar algo sobre este topónimo. Ola, Fran, canteiriño puro estás respirando por aí pola Serra do Cando, que ben che ben. Mira, o topónimo Cando ten cando menos dúas interpretacións. Por un lado temos a palabra galega do léxico común cando, que ao igual que a palabra asturiana e leonesa cándano, pois teñen o significado de pola seca dunha árbore, pau queimado, chamizo, guizo, veñen do latín candanum. E a maior parte dos investigadores coinciden en dicir que este termo latino procede dunha lingua indoeuropea, non? E estaría emparentado pois co verbo latino candere, que significa arder. Por outro lado, hai investigadores que ven neste topónimo Cando, os seus derivados, Candosa, Candedo e tal, unha raíz prerromana que é can ou cant, co significado de pedra. Por tanto, faría referencia a sitios onde hai moita pedra, pedregais. En conclusión, Fran, ti que estiveches por aí, viches que hai moita pedra, neste caso máis verosímil parece que é o significado de pedra, pero tampouco podemos descartar que noutro tempo, pois a xente non se dedicase a recoller pois guizos de árbores secas que houvese por toda a serra ou incluso arbustos para utilizalos para acceder ao lume ou para urnas. Estas historias permanecen vivas grazas a un legado do que todos e todas podemos formar parte. Lembrade, os nomes da nosa terra agardan por vós.